Boas! Este é o terceiro nunha serie de vídeos en que me dedico a capturar todos os Pokémon que existen. Se non viste os dous primeiros, están aquí no meu canal. A terceira xerazón de Pokémon introduciu 135 Pokémon novos, dos quais 2 teñen formas de galar, 18 son diferentes segundo sexan femia ou macho, e un ten 4 formas alternativas. No total, vou ter que conseguir 158 Pokémon. E para iso, vou usar o xogo orixinal do Pokémon Safira da Game Boy Advance. Vamos alá. Para conseguir todos os iniciais, necesito comezar o xogo varias veces e intercambiar con outra Game Boy Advance. Existen 7 Pokémon que son exclusivos da outra versión do xogo, do Pokémon Rubí. Como non teño pensado gastar 50 € nun cartucho de segunda man, vou usar un Supercard SD, que é un cartucho en que podes meter ROMs dos xogos e xogar na Game Boy Advance como se fosen auténticos. A partir de aquí, vou xogar o xogo na miña Nintendo DS Lite, que non quero perder a vista, porque eu a Game Boy Advance quero lle ben, mas é que non se dá visto nadiña, O Zigzagoon e o Linoone de Galar capturos agora nun momentiño no Pokémon Espada da Switch. Feito todo ese traballo previo, voltamos ao Pokémon Safira. A maioría dos Pokémon restantes poden capturarse sen problema, outros poucos con bastante problema. Por exemplo, Fibas só pode ser pescado en 6 cuadradiños deste enorme río. Teño que ir un por un tentando encontralo. Para capturar os 3 reyes é preciso solucionar un quebracabezas que está escrito en braille, e que como pretenden que lea en braille se non podo tocar as letras? Que despropósito é este? E despois está Latias, que é un Pokémon que anda por todo o xogo movéndose aleatoriamente. Daí, para capturar a Latios, vou desbloquear un evento deste xogo, que permite navegar até a Illa do Sul para capturalo. Vou aproveitar que teño unha GameCube para probar unha cousa que sempre quixen probar, o Pokémon Box. É como o Pokémon Home, un sitio para guardar os Pokémon de varios xogos, só que offline. Os Pokémon están aí, na túa consola, guardados no cartón de memoria. Non tes que pagar unha suscripción anual, non dependes dunha conexión a internet, e os Pokémon son teus, e ninguén che pode eliminar a conta, nen banear, nen nada. E inda por riba, permíteche xogar o Pokémon Rubí ou o Pokémon Safira na tele. Buah, é que son eu literal. Xa que teño a GameCube acesa, vou agora por o xogo do Pokémon Channel. O Pokémon Channel é un xogo infantil, que basicamente consiste en ver curtas de anime e cuidar dun Pikachu. Mas eu xa o teño pasado, e ao pasalo tes como premio o Pokémon mítico Jirachi. Vou ir un momentiño á 3DS para apañar o Groudon e o Deoxys que teño no Rubí Omega, un dos remakes dos xogos da Game Boy Advance que fixeron na sexta xerazón. E ben, Deoxys ten 4 formas, e é un Pokémon mítico. Isto significa que non é fácil de obter. Podo conseguir outro Deoxys nun evento do Pokémon Folla Verde, mas aínda faltan 2. A única forma de conseguir máis é durante eventos que xa foron hai máis de 10 anos. E non podo viaxar no tempo, que teño a tardis estragada. Afortunadamente existe o Poké Classic Network, uns servidores feitos por fans para manter as funcionalidades online dos xogos vellos de Pokémon. É só configurar os DNS nas configuracións aquí do Wi-Fi da DS e feito. Xa podo acceder aos eventos. Batalla onde? E agora, para terminar, só falta pasar os Pokémon ao Pokémon Home. Para iso teño que os pasar do Pokémon Safira a un xogo da cuarta xerazón. Dai con 2 DS a un da quinta xerazón. E aí co Poké Transporter pasalos ao Pokémon Bank. E dai ao Pokémon Home. Xa está feito. Os 158 Pokémon de Hoenn no Pokémon Home. Sumados os Pokémon de Kanto e de Yoto, xa teño un total de 532 Pokémon. E por este ano, eu penso que xa está ben así. Estou satisfeito. Mas en 2026 haberá que se adentrar na rexión de Sinnoh.